Arranca a campaña da Vieira na Ría da Arousa e faino con polémica polo enfrontamento entre as confrarías de Rianxo e Cambados. O Pósito Cambadés, que é o que ten o plan de explotación para esta especie, deixou fora os barcos de Rianxo, algo que consideran discriminatorio dende a confraría rianxeira. Que tal, saudos? A confraría de Rianxo xa presentou recurso ante a Consellería do Mar por este asunto. Dentro duns minutos ampliamos, agora titulares. Unha muller faleceu nun accidente múltiple na autovía do Barbanza. A Garda Civil investiga o sinistro no que se viron implicados 3 vehículos. O convento de Santa Clara será da Deputación de Pontevedra. O Concello e a Administración Provincial acordaron a cesión definitiva deste inmoble histórico que pasará a formar parte do Museo de Pontevedra. A filóloga Ana María Boullón toma posesión como nova académica da Real Academia Galega. A ceremonia de ingreso tivo lugar na súa Pobra natal. O Nadal chegará este ano a todas as parroquias de Poi. O Concello prepara un programa con animación na rúa, concertos e moitas outras actividades. A ruta do Viño Rías Baixas convídanos a coñecer os seus recunchos montados na bicicleta. Hoxe presentouse Enoturismo a Pedais, un proxecto de cicloturismo para reforzar a aposta que esta ruta fai pola unión entre o viño e o deporte. Un accidente múltiple na autovía do Barbanza deixa unha persoa falecida. O sinistro tiña lugar onte domingo, redor das 9 da noite, á altura do Concello de Rianxo, entre as saídas de Talagoña e Rianxo, en dirección a Padrón. A persoa falecida é unha muller de 54 anos. Son 9 menos cuarto da noite, unha chamada ao 112 informando dun accidente na autovía na altura de Rianxo. Desplazouse unha actuación de bombeiros de Boiro de Ribeira ata o lugar e ao chegar ali, cando chegamos, había efectivamente un accidente e había unha persoa que estaba tirada na estrada e que, cando chegaron xa os servicios médicos, decretaron ou certificaron o seu falecemento. E o noso traballo consisteu en colaborar ca Garda Civil de Tráfico, Policía Local e mantemento de carreteras na sinalización da autovía e facer a limpeza dos restos. No accidente víronse implicados 3 vehículos con outras 3 persoas feridas, aínda que de escasa consideración. A súa chegada ao lugar dos sucesos, equipos de emerxencia tan só puideron certificar o falecemento desa muller. A Garda Civil de Tráfico abriu unha investigación para tratar de aclarar todo o acontecido. Segundo fontes consultadas por Canal Rías Baixas, a muller falecida viaxaba como acompañante dun vehículo que se veu obrigado a parar debido a unha avaría. Fora do coche foi arrolada por outro turismo que circulaba nese mesmo momento pola vía. Ademais de urxencias sanitarias do 061 e efectivos do Parque de Bombeiro de Boiro, tamén participaron no operativo a Garda Civil e a Policía Local de Rianxo e membros de Protección Civil, así como tamén persoal de mantemento da propia autovía do Barbanza. A Garda Civil de Noia detivo o presunto autor dun roubo a unha empregada dun establecemento comercial. A muller dispúñase a ingresar os cartos da recadación da xornada nun caixeiro automático cando un individuo a abordou arrebatándolle pola forza a bandoleira na que portaba os cartos. O home tentou fuxir, pero foi interceptado por un garda civil destinado no destacamento fiscal do Porto de Vigo, que se atopaba pasando uns días de descanso na vila noiesa. Grazas á rápida intervención do axente foi posible recuperar os máis de 2.000 euros sustraídos. O detido foi trasladado ás dependencias da Garda Civil e posto a disposición xudicial. E tamén a Policía Nacional de Ribeira detiña esta fin de semana un veciño da localidade de 18 anos como presunto autor dun roubo con forza nun garaxe. Segundo informaron fontes a propia comisaría ribeirense, o prendido foi sorprendido polos axentes no seu interior dentro dun dos vehículos ali estacionados. Foran alertados polos propios veciños do edificio que escoitaron ruidos na madrugada. O parecer entrar ao garaxe despois de romper a porta de acceso. Xa pasou a disposición xudicial no xulgado de instrucción de garda. Viamos ao comezo do informativo. Esta mañá arrancaba a campaña da Vieira na Ría da Arousa, faino con polémica polo enfrontamento que manteñen as confrarías de Rianxo e Cambados. O Pósito Cambadés, que é o que ten o plan de explotación para esta especie, deixou fora os barcos de Rianxo, algo que consideran discriminatorio dende a confraría rianxeira, que xa presentou recurso ante a Consellería do Mar. O inicio da campaña da Vieira veu cargada ademais de polémica trala exclusión dos barcos de Rianxo, os que o Pósito Cambadés non incluiu no seu plan de explotación para a extracción desta especie. Cambados é a xestora da empresa de visceración que fai posible a comercialización da vieira. Estamos vendo discriminados
porque non é lógico que unha cofradía estea pedindo, como pediu o ano pasado, para 9 barcos, e este ano para 5, e que os estean dando, e nos o ano pasado pedimos yo para 3, me parece que foron, ou para 4, e non se nos concedera ningún. Iso é unha discriminación pura e dura. Como xa fixera o pasado ano por este mesmo asunto, o Pósito Rianxeiro decidiu presentar novamente un contencioso nos tribunais por esta decisión, da que esperan unha resolución en breve. Xa presentamos denuncia tamén sobre isto, non estamos de acordo en este sentido. Ou danse a todos ou non se dá a ningún. O que non pode ser é que estean dando a uns e a outros non. O convento de Santa Clara será da Deputación de Pontevedra. Concello e Administración Provincial acordaron a cesión definitiva do inmoble histórico que pasará a formar parte do Museo de Pontevedra. Ábrese agora unha fase de consultas a patrimonio para coñecer as posibilidades que pode ofrecer o edificio. No acordo só hai un punto irrenunciable, que toda a parcela ou gran parte dela terá que ser de acceso libre e público. O Concello de Pontevedra cederá ao convento de Santa Clara á Deputación. A piques de cumprirse os 15 días dende o peche da súa compra por 3,2 millóns de euros, Miguel Anxo Fernández Lores e Carmela Silva asinarán mañá o protocolo de colaboración que rexerá este acordo. Recuperar un equipamento público, chegar a acordos con outra administración para optimizar, para dar o mellor á cidade de Pontevedra, é un feito que a nós nos enorgullece, que a nós nos alegrou especialmente na Xunta de Goberno. A cesión será definitiva e o convento pasará a formar parte do Museo de Pontevedra. Agora a Deputación consultará con Patrimonio as posibilidades que pode ofrecer este edificio como sede museística. A intención tanto do Concello como da Deputación é intentar conseguir financiamento europeo para a realización das obras. Eu estou convencido que o 95% estou convencido de que sí pode ter un uso de museo e pode ser incluso pode ser útil a resolver os problemas de espacio do museo para moitos anos. Pero preferimos ser prudentes. O lóxico é que sea o propio museo que non estude. Que faga o estudo arqueolóxico, que faga o estudo arquehistórico, o estudo de paramentos, a evolución histórica do edificio, incluso que negocie con patrimonio. Unha vez finalizados todos os estudos, que se agarda realizar no primeiro semestre de 2022, asinarase o convenio coa cesión definitiva, un acordo que ten unha condición irrenunciable, manter o uso público da finca do convento. Condición sine qua non, boa parte da finca, incluso nomeadamente o que chaman el bosque, nomeadamente eso ten que ser totalmente ou parcialmente, según como se organice, pero en unha superficie representativa e grande, pois ten que ser de uso público. Iso é compatible co funcionamento do museo? En principio, sí. O Concello tamén se reservará o uso do edificio para actos concretos, como xa sucede coas cesións do Pazo de Mugartegui, o Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas ou da Casa das Campas á Universidade de Vigo. Máis cousas, o Concello de Ribeira ampliará a rede de alumeado público coa instalación de máis de 60 novos puntos de luz en diversas rúas do casco urbano e das parroquias. A distribución das luminarias farase tendo en conta as carencias detectadas e comunicadas polos veciños para acabar coas deficiencias de iluminación en zonas como os parques infantís da Casa do Mar de Corrubedo e da Rúa Castelao en Aguiño, así como a pista multideportiva situada nas inmediacións do campo da Tasca nesta última parroquia. Tamén se reforzará o alumeado no Centro Social de Oleiros. A actuación supera un investimento próximo aos 40.000 euros que se suman ás actuacións xa adxudicadas para a renovación en varios treitos das rúas de Galicia, de Lugo e Santa Uxía. A Deputación da Coruña incrementou o servizo de teleasistencia que conta xa con 2.900 usuarios en toda a provincia. No último ano incorporáronse 300 novos usuarios. Ribeira é o terceiro concello da provincia con maior número de usuarios do servizo de teleasistencia da Deputación da Coruña, con preto dun 100 de beneficiarios. Trátase dun servizo gratuito dirixido aos maiores que viven sós. Con tan só premer un botón, reciben a chamada inmediata dun asistente o que comunicarlle calquera urxencia ou necesidade. Pero non só se comunican a iniciativa dos usuarios, senón que tamén os operadores realizan chamadas periódicas de control para interesarse polo estado de saúde, recordarlles unha cita médica ou lembrarlles a
a toma de medicación. No último ano incrementouse en 333 o número de novos usuarios en toda a provincia, chegando xa aos 2.900. A intención da Deputación é seguir a ampliar o servizo ata os 3.300 beneficiarios. Os interesados en adherirse poden solicitalo a través dos departamentos de servizos sociais daqueles concellos da provincia que teñan menos de 50.000 habitantes. A Covid-19 obriga a adiar a visita do famoso urbanista danés Jan Gehl. Este xoves estaba prevista unha conferencia maxistral no marco do peche da Facultade Ágora da Deputación de Pontevedra. Finalmente, os organizadores decidiron suspender o evento e reprogramar o seu paso pola cidade, agardando un momento no que se poida celebrar con todas as garantías sanitarias. Deste xeito, o goberno provincial decide seguir o principio de prudencia ante o avance da Covid-19 cara ao Nadal. A conferencia maxistral de Gehl xerará unha grande expectación con 300 persoas xa inscritas. Debido ao interese que levantara a cita, optouse por anular esa conferencia en lugar de realizala vía telemática, dado o interese do propio urbanista por coñecer in situ a realidade da provincia de Pontevedra. A pesar desta cancelación, o acto de peche da Facultade Ágora vai continuar adiante, extremando as condicións de seguridade nun formato máis reducido e limitado exclusivamente o alumnado que seguiu os seminarios. A cita celebrarase no Salón de Actos do Pazo da Cultura na cidade de Pontevedra, ocupando só un 50% da súa capacidade. O Nadal chegará este ano a todas as parroquias do Concello de Poi. O goberno local prepara un programa con animación na rúa, concertos e moitas actividades nas que contarán coa colaboración de diferentes colectivos do municipio. Botámoslle unha ollada a ese programa logo da publicidade aquí nas Novas do Día. Pois aquí continuamos, nas Novas do Día. A Mancomunidade do Salnés presenta en Sanxenxo os resultados das investigacións do proxecto 0636 Nova TFE. O organismo comarcal lidera este proxecto no que participan outras administracións co obxectivo de analizar a importancia das novas tecnoloxías nos diferentes concellos e fomentar tamén o seu uso no sector privado. Unha nova voz feminina incorpórase á Real Academia Galega, a da filóloga e escritora pobrense Ana María Boullón. O acto de ingreso tivo lugar na súa vila natal, a Pobra do Caramiñal, moi presente no seu discurso que versou sobre a onomástica e a toponimia como creadores de identidade. En xeral, os nomes persoais experimentan desde finais do último século un ciclo cada vez máis curto, como pasa no resto de Europa, noutra manifestación da realidade líquida. Dura menos tempo e son sustituídos por novidades onomásticas que poden vir de outras linguas, preferentemente da órbita angloamericana. Os Christian, Jessica, Jennifer de finais do 1980 son agora Dylan ou Liam. O grupo que máis aumenta é o das formas distintivamente galegas e baixan os nomes españois. Os nomes galegos recorren a toponimia como principal fornecedora de formas novas, o que é unha forma clara de reafirmar a identidade persoal coa identidade do país. Boullón ocupa a cadeira que deixou vacante Xosé Luís Franco Grande, falecido pasado ano. A escritora tivo palabras de eloxio pro seu antecesor non só como poeta, senón como investigador no campo da lexicografía. Voume deter un chisco polo que me compete noutra faceta de Franco Grande, a de lexicógrafo. Aínda que de formación xurídica, el mesmo conta que espertou nelo amor polos dicionarios desde novo, no Instituto Santa Irene de Vigo. E despois, para contribuir ao país, aceptou a encomenda de Ramón Piñeiro e Paco del Riego para facer un dicionario, que saiu do prelo en 1968. Había converterse nun éxito de venda sin precedentes ata ese momento no libro galego. 8 edicións, con arredor de 90.000 exemplares vendidos. Foi durante 2 décadas o texto de referencia dos lectores galegos. A resposta ao discurso de ingreso correu a cargo de Ramón Lorenzo, quen destacou a cada vez maior presenza das mulleres na academia, que segue a avanzar no proceso de igualdade entre os seus membros. E seguimos a falarlles de cultura. A escritora Inma López Silva recollía onte en Dodro o Premio de Poesía Eusebio Lorenzo Baleirón, organizado polo Concello, e que chega este ano a súa 34ª edición. A autora recibía das mans do alcalde Xavier Castro o galardón do que foi merecedora coa súa obra Clepsidras, a mellor valorada polo xurado das 31 presentadas ao certame. O premio está dotado con 2.500 euros e a publicación da obra. Aproveitouse o acto tamén para entregar
tamén o mini premio Eusebio Lorenzo Baleirón, un concurso literario creado polo Concello para promover a creación literaria e o uso da lingua galega e a expresión artística entre o alumnado da ESO, un galardón que recaeu en María Rodríguez Romero, autora da videocreación O Mundo dos Soños. Entre outras autoridades, o acto contou tamén coa presenza do Concelleiro de Cultura e Patrimonio, Xoán Xosé Vicente, e o presidente da Fundación Rosalía de Castro, Anxo Angueira. Ademais dun pequeno recital lírico, o acto incluiu tamén a actuación musical do dúo Alda ao Lado. O Nadal chegará este ano a todas as parroquias de Poio. O Concello prepara un programa con animación na rúa, concertos e moitas outras actividades nas que contarán coa colaboración de diferentes colectivos do municipio. Máis de 20 citas que se van desenvolver entre o 17 deste mes e o 5 de xaneiro. O Concello de Poio quere levar este Nadal a todas as parroquias. Programación amplia para todos os públicos, para todo o noso Concello, de punta a punta e coa que queremos que a xente viva o Nadal en Poio e quede no noso Concello. Con este obxectivo teñen deseñada unha programación ambiciosa. Entre o 17 de decembro e o 5 de xaneiro de 2022 haberá todo tipo de actividades. Unha das principais novidades será Seica na Seca, que se desenvolverá nesta zona nunha gran carpa. O Seica na Seca recuperamos esa programación que quedou adiada en setembro para o sector máis xuvenil, con grafitis, obradoiros de DJ, con concertos e, bueno, cun ambiente pensado pois para eles. A carpa acollerá tamén esa fin de semana karts, quads eléctricos, hinchables, un concerto da Orquestra Marbella e un musical infantil de Nadal. Os trasnos encargaránse de animar o ambiente percorrendo as rúas de todo o municipio a partir do día 18. Xa o 19 de decembro celebrarás a Papanoelada en moto coa Asociación Rosa dos Ventos. A idea é levar a ilusión a todos os pequenos de Pollo, con o noso club motero, de aí que a capanolada sea cunha ruta motera, non? Facemos unha ruta motera co Papá Noel, con música, e pasaremos por eso por todos os concellos, con todos as parroquias. Ha visitado o apalpador da Deputación de Pontevedra o 27, os obradoiros infantís ou as badaladas de San Martiño o día 30 son outras das propostas do Nadal en Poio. A situación con respecto ao ano pasado podemos decir que é un pouco mellor, por sorte. De todas maneiras, pois, é bo non baixar a guardia e saber na situación na que estamos. As actividades seguirán no arranque do 2022. O día 2 a sede da Comunidade de Montes Regados Agros de Combarro será o escenario do baile de Aninovo e o día 5 os Reis Magos percorrerán o Concello. E a falta de tan só uns días para a noite boa, a veciñanza da nosa contorna ultima os agasallos para as datas sinaladas. Nesta época, os xoguetes e os dispositivos móviles cobran gran protagonismo, pero a Asociación de Comerciantes Zona Aberta de Vilagarcía preséntanos algunhas alternativas para facer un bo agasallo. Coa chegada do Nadal, os agasallos de Papá Noel e dos Reis Magos son os grandes protagonistas. Nesta época, os xoguetes e os dispositivos móviles son os máis demandados, pero dende Zona Aberta de Vilagarcía presentan máis alternativas para realizar un bo agasallo. Se unha persona se para realmente a pensar un libro que a ti che pode gustar, eu creo que é un regalo moi personal polo simple feito de que a literatura é como un perfume, é unha cousa moi personal de cada un. E se alguén se molesta en pensar, en buscar o libro que poida ser ben para esa persona, eu creo que é un regalo moi top, a verdad. Dentro do xénero dos libros, os que máis triunfan son o gañador do Premio Planeta, A Bestia, e o finalista os últimos días en Berlín. Agasallar os máis mozos con libros pode axudar a xerar o hábito da lectura e a estimular a súa imaginación. A fantasía, todo así para nenos é unha lectura moi boa, moi ligera, moi rápida, e que os nenos suele ter enganchados porque as magias sempre suele gustar, e a verdade que eu creo que máis ben nos iríamos por eses chances para que miraran máis a imaginación, a todo eso, porque montas a túa película, a verdad. Outra grande protagonista desta data para agasallar é a roupa, pero para ir ben vestido é necesario combinar as prendas cun bo calzado e complementos. Levas unha prenda de moita calidade, levas un mal zapato, olvídate que esa prenda perdeu todo o valor. Mentras que se levas unha prenda que é pois sencilla e a realzas con un bo zapato e un bo complemento, eso ti creces moito máis. A compra destes agasallos no comercio local garante uns obsequios de calidade. Sobre todo, calidad.
Para nós é moi importante a calidad, a comodidade e o acabado do produto, e que sea pois un produto diferente. Son moitas as posibilidades que o pequeno comercio ofrece para comprar agasallos diferenciais. Dende Zona Aberta destacan a importancia de mercar no comercio de proximidade por todos os beneficios que aporta ao cliente. O pequeno comercio aconséllache, vale, ten calidade, e bueno, é unha atención moito máis directa, máis amigable, máis familiar. Os comerciantes indican que as vendas aínda non comezaron a despegar, xa que a maioría de clientes agardan ata as últimas datas. Para aqueles que aínda teñan dúbidas, no pequeno comercio sempre terá produtos e asesoramento para realizar un agasallo único. Bueno, e coa chegada do 2022 á volta da esquina, os propósitos de ano novo volven estar en riba da mesa, poñerse en forma, adelgazar ou novos retos profesionais son algúns dos obxectivos que máis se repiten, pero os novos tempos tamén traen outros propósitos diferentes, como por exemplo, poñer pelo. O 2022 está á volta da esquina. O cambio de ano supón un punto de inflexión para moitas persoas que aproveitan estas datas para intentar cumprir con eses obxectivos ou desexos que tanto anelan. A veciñanza do Salnés xa ten na cabeza os seus propósitos para o 2022. Y no, tengo empezado a empezar una orquesta para dentro de 2 meses, que es una temporada de verano. También empecé mi canal de YouTube, cosas, todo lo que sea, todo que tiene que ver con Galicia, con España, que de hecho lo pueden buscar, Locote Cubano, ya es Locote Cubano. Pues vivo en Milán y voy a cambiar de casa, que ya es un éxito porque está muy complicada la cosa. Entonces, aparte de eso, seguir con lo de siempre, vida sana, no fumo desde hace 2 años, yoga y nada, seguir igual. Trabajar, que eso es lo importante, y bueno, y luego también hacer un poco más de deporte también. Pues trabajo lo primero y salud, claro. Sacarme el ciclo de peluquería y poco más, la verdad. Este año es empezar en el gimnasio, el día 1, dejar de fumar y a ver si ponemos pelo, tío. En moitos casos, os propósitos do 2022 son os mesmos que no 2021, que no 2020 ou incluso que en anos anteriores, xa que non todos son capaces de cumprir os seus propósitos. Intenté dejar de fumar, conseguí intentarlo, que no lo había intentado hasta el momento, y fui un par de días al gimnasio. Dejar de fumar, pero no lo tengo muy claro aún. Bueno, en general los fui cumpliendo, la verdad, los fui cumpliendo, que mis objetivos eran estudiar y trabajar y seguir formándome, y bueno, eso sí que lo fui cumpliendo. Tras case 2 anos somerxidos nunha pandemia e con desastres naturais que non cesan como o volcán da Palma, a veciñanza é un pouco escéptica á hora de pedir desexos para o 2022, pero a pesar de todo, miran ao futuro con ilusión e optimismo. Pues con positivismo, por lo menos, para ver si vamos a mejor. Bueno, con optimismo siempre hay que ser un poco optimista y ir tirando poco a poco. Con ilusión, a tope, esperando, ahora pasando de todo, ¿sabes? Comiendo de todo, sin hacer nada, para coger y el día 1 hacer el cambio. A Ruta do Viño Rías Baixas convídanos a coñecer os seus recunchos montados na bicicleta. Hoxe presentouse Enoturismo a Pedais, un proxecto de cicloturismo para reforzar a aposta que esta ruta fai pola unión entre o viño e o deporte. 4 embaixadores xa fixeron as 4 rutas que inclúe a proposta, destacando as posibilidades deste deporte entre os viñedos. 3 subzonas da Ruta do Viño Rías Baixas, 4 rutas de cicloturismo e centos de kilómetros e de recunchos por descubrir. Xa está en marcha o proxecto Enoturismo a Pedais. Consiste en unha serie de itinerarios enoturísticos, cicloturísticos, que recorren alguna de las subzonas que conforman el territorio de la denominación de origen Rías Baixas. Son 4 itinerarios que discurren en el Salnés, en el Condado y en el Rosal, donde la gente puede disfrutar del deporte a la vez que puede pasar por esas bodegas, reservar cita y disfrutar de esa experiencia en torno al proceso de elaboración de nuestros vinos Rías Baixas. Este proxecto é herdeiro das exitosas BTTs Ruta do Viño Rías Baixas. As probas foron suspendidas tanto este ano como anterior por mor da COVID-19, pero a asociación segue fiel a súa aposta de maridar viño e deporte. Asociar el ejercicio del deporte, la naturaleza, la vida al aire libre, con el enoturismo, la gastronomía y el mundo del vino de la denominación de origen Rías Baixas. Buscamos, de esta manera, llevar a la conciencia de la gente la idea de que ambos conceptos, gastronomía y naturaleza, gastronomía y deporte, no solamente se tienen que llevar bien, sino que se deben llevar bien porque son
perfectamente compatibles, combinables e sanos. Para dar a coñecer en o turismo a pedais, a ruta elaborou un vídeo de cada unha das propostas. Tamén nomearon embaixadores a enóloga Alexia Luca de Tena, a exciclista profesional Eva Castro, o presidente da Federación Galega de Ciclismo, Juan Carlos Muñiz, e o fotógrafo deportivo Quique Abelleira. Coa súa complicidade podemos achegarnos a este proxecto. Las paradas que hicimos en las bodegas me parecieron muy interesantes, o sea, a pesar de que no sea una fanática del vino, me encantó, digamos, la visita, me explicaron cómo se elaboraba el vino. Miles de visitantes que tenemos en Galicia cada ano, que percorren Galicia cada ano, pues se quedan impactados con esa riqueza cultural, gastronómica, paisaxística. E isto é un produto máis directamente para dar e poñer en valor esas todas riquezas, non? Os 4 itinerarios contan cunha completa ficha técnica que inclúe detalles como o nivel de dificultade, a distancia ou a época do ano recomendada para facelos. Ademais, son accesibles para todos os públicos. La verdad es que son itinerarios abiertos a todo el público, uno no tiene que ser profesional del ciclismo para poder disfrutarlo, se puede hacer en soledad, en familia, con amigos. Yo creo que es una experiencia muy interesante para esta época en la que vivimos, en la que buscamos naturaleza, salir de masificaciones y disfrutar de nuestros maravillosos entornos rurales. Neste proxecto a ruta apóiase na tecnoloxía, así creáronse perfis das propostas en 2 plataformas, Wikiloc e Komoot. Deste xeito o cicloturista poderá descargar o track da ruta para poder seguila co seu GPS ou smartphone. Lousame volverá a reunir os mellores corredores de Galicia na 5ª edición do Trail San Silvestre que se vai celebrar o día 26 deste mes. Como antesala, este mesmo sábado terá lugar o Peque Trail para as categorías inferiores e a andaina solidaria en favor da Asociación Galega de Heteroplasia Ósea Progresiva. Xa están cubertas as 500 prazas para as carreiras curta e longa do Trail San Silvestre de Lousame Castelo de San Mamede, que, como é tradicional, se celebra o último domingo do ano. Sairá dende a Carballeira de San Lourenzo, con meta no pabillón municipal de Lousame. Os participantes no Trail longo sairán ás 10 da mañá e deberán completar un percorrido de 26 km con dificultade media alta. Mais asequible será a carreira curta prevista para as 11 da mañá. O Trail largo consta de 26 km, é unha dificultade media alta, digamos, porque ten unhas zonas aí dificultosas, pero anda en torno a 1000 metros de desnivel positivos. Con respecto ao trail corto, vaise facer nunha distancia de 15 km, a dificultade é baixa, vai andar en torno aos 400, 500 metros positivos, non moito máis, é bastante corrible, é asequible a todo o mundo. Os máis pequenos terán unha cita no Peque Trail que se celebra unha semana antes, o sábado 18. Xa hai 60 nenos inscritos en todas as categorías. Os interesados aínda poden anotarse ata este martes a medianoite, cando tamén finaliza o prazo de inscripción para a andaina solidaria que se celebra o mesmo día. É dicir, que consta sobre alrededor de uns 14 kilómetros de recorrido do perfil tanto técnico como físico medio. Elevase ou incrementase un pouquiño ao final para volver a ascender aquí ao Parque Natural de San Lourenzo, pero o 80% da andaina é de un perfil suave. O 80% tamén, ademais, é de recorrido inédito para o tema da andaina San Silvestre solidaria. Outra das novidades deste ano será a celebración dun obradoiro de igualdade no deporte para os nenos inscritos no Peque Trail que se desenvolverá este venres. Vanse a pintar paraugas e vai a ser un obradoiro novidoso e moi bonito, penso, é moi agradable e pasar ali un bo rato o venres ás 6 da tarde. Para aquelas persoas que non poidan asistir pero desexen colaborar coa Asociación Galega de Heteroplasia Ósea Progresiva, poden facer o seu donativo a través do dorsal solidario. E Pontevedra recupera San Silvestre neste 2021, vai no facer iso sí cun formato diferente ao habitual. Finalmente, a mala evolución da pandemia no Concello de Pontevedra obriga a mudar os plans. A cita vai ser presencial e mudará o centro da cidade pola Xunqueira de Alba. Non podemos recuperar todavía o formato orixinal, pero vámonos achegando a ese formato. Non podemos recuperar, debido a eso, tamén o circuito tradicional, pero eleximos un circuito bonito, vistoso, fácil de facer, ¿no? Intentar volver a mantener la edición, intentar hacer una edición física, pero intentar hacer una edición bastante segura, tal como están las cosas, que está mucho mejor, pero que
que tenemos que ser bastante cautelosos. Se intentaba hacer, pues como todos los años, a las 5 de la tarde, Montero Ríos y esa salida, aunque fuera con menos participación, pero era muy incontrolable. Entonces, pues Pontevedra es una maravilla de ciudad, tenemos varios parques. Os dous lemas da 38ª edición da San Silvestre de Pontevedra son toda unha declaración de intencións, escoiten, menos rara que a anterior, pero xa lle chega, e a San Silvestre máis silvestre xa dá unha pista, non, dos plans da organización. Como dicíamos, trasladarase a Xunqueira de Alba, ali establecerase un circuito de 2.900 metros máis curto do habitual. O 31 de decembro organizarase ata 17 saídas de 150 persoas cada unha ao longo de toda a xornada, entre as 10:30 da mañá e as 2:10 do mediodía e de 4 da tarde a 6:20. O uso da máscara, iso sí, será obrigatorio, e como premio os máis de 2.500 deportistas que participen cambiarán camisetas conmemorativas por alimentos non perecedoiros. Tamén haberá premios aos mellores disfraces e os participantes de maior e menor idade. As inscripcións son gratuitas e abriránse esta medianoite ata o 26 de decembro na páxina web sgpontevedra.com. Rematamos, señores, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Graciñas por estaren aí. Ata mañá.